O Partido Socialista dá un paso adiante a prol do GES de Valga. A formación faise eco das protestas que fan os seus traballadores que denuncian situacións perigosas por falta de recursos. Nos entendemos que non pode estar unha persona sola de guardia, porque é perigoso para eles mesmos cando van a atender calquera accidente ou calquera contingencia. Inhumano e máis inseguro de actuar, tanto o incendio de Orte de Cesures, un solo cunha motobomba, atender a motobomba e a lanza, porque pode ter un problema no camión, pode quedar sin agua, queda no medio do lume, sin nadie que lle acuda nin pida auxilio. Na actualidade, a elaboración dos horarios depende directamente da Alcaldía de Valga. Os traballadores aseguran que sofren cambios de quendas en 5 días de preaviso ou que se lles require para facer tarefas que non corresponden a un grupo de emerxencias, como a limpeza de beiravías ou podas. Ahora mismo eu creo que está bloqueada o diálogo, está bloqueada a negociación porque Bello Maneiro está incapacitado para ejercer un diálogo e unha negociación. Entonces, bueno, se están tomando represalias por parte do Concello, con sancións de multas ou suspensión de soldo e días de traballo a varios traballadores do GES. Os socialistas de Catoira, Pontecesures, Portas e Caldas tamén se suman a esta defensa do GES. A pesar de que en teoría o grupo ten incidencia supramunicipal, aseguran que en escasas ocasións se beneficiaron dos seus servizos. Sentímonos ningunados, non? Por eso, porque non dispuxamos deste servicio nunca, a pesar de ser supramunicipal, e porque, ademais, en todo este tempo nunca se nos chamou para unha reunión de coordinación ou para unha programación da actividade anual ou para establecer un regulamento que parecería mínimo e que culpo tanto ao alcalde como á consellería, non? Ante esta situación, o PSOE de Valga reclamou a celebración dun pleno extraordinario. A sesión será o vindeiro luns e os socialistas levarán unha moción reclamando a recuperación das quendas de 24 horas para os traballadores do GES.